Atentos a isto porque un veciño de Oleiros morre na casa e o forense négase a facer o levantamento do cadáver. Por qué? Porque nese domicilio había kilos e kilos de lixo e dixeron que non era un procedemento seguro. Fixeron o levantamento dese cadáver 24 horas despois. Algo que indignou a veciñanza de que despois de tantas horas tiveran ali o corpo sen vida do seu veciño e tamén unha veciñanza que quedou sorprendida porque din que non tiñan nin idea de que ese home tivera síndrome de Dióxenes. O corpo sen vida deste home de avanzada idade foi localizado nas últimas horas despois do aviso dos veciños que levaban aproximadamente unha semana sen velo. Ese é o tempo que se estima que podería levar falecido. Ante ese aviso chegáronse ata aquí os servizos de emerxencia, tamén a policía, que finalmente tivo que acceder á vivenda por esa ventá, dado o estado extremo do interior, que estaba completamente cheo de lixo. O lunes pola tarde, cando chegou de traballar unha veciña, notou un fuerte olor e xusto estaba a chica da limpieza e dixolle: pero que pasa hoxe en especial, que se nota bastante mal olor e tal? E xo, pois mira, non o sei, pero acerqueime a tal porta e dame un olor super fuerte e a maiores deso encontrei un montón de moscas polo rellano. A todos los vecinos nos aparecieron bichos por la casa, el problema del olor, pero sobre todo los bichos. Yo que tengo una niña, pues estoy preocupada. A maior parte dos veciños na cociña notamos como uns mosquitos pequeniños e a maiores deso notamos que había mal olor nas cociñas. Debía ser que ao mellor polas tuberías, porque isto, según nos comunicaron ayer, xa debería levar pues, unha semana ou un pouquiño máis. Hola, que tal? Bos días. Hola. Disculpe unha preguntiña, usted veciña do inmoble. Estamos preguntando polo achado do cadáver, non sei como están os veciños. Pois nada, preocupados, disgustados. Non sabíamos nada. Todo parece indicar que este home de entre 75 e 80 anos padecería síndrome de Dióxenes, algo completamente descoñecido para os veciños e que tamén sorprendeu a forense que se achegou ata aquí onte e non puido proceder a ese levantamento do cadáver sen antes realizar unha limpeza profunda do lugar. A maior parte dos veciños non sabíamos desta situación. Nos víamos o señor en patinete como unha persona normal, quero dicir, sí que é verdad que era unha persona maior, pero nunca lle notabas que tiña este síndrome de Diógenes ni nada. Pero ayer, cando abriron, xa encontraron, o sea, chega a basura á mitad das paredes. Parece ser que xa levaba 2 semanas morto na casa. E ustedes notaron algo extraño que lle pudera facer indicar que algo estaba pasando? No, porque era un señor moi independiente, subía, baixaba e non. Hola, buenos días e ala. Muy fuerte, la verdad. No había bastante gente durante el proceso. Podría haber ayudado con el movimiento de ciertas cosas. Fatal, horrible, horrible. Porque desde onte a media tarde me parece tremendo, pero bueno. Estamos moi indignados e ter que esperar hasta hoxe con un cadáver dentro de unha vivenda, sabendo a insalubridade que é eso, é unha incompetencia totalmente. A deixadez, a acumulación e o illamento son as patas que vertebran a coñecida como a síndrome de Dióxenes. O 3% dos maiores de 65 anos xa padecen unha enfermidade que pode ter terribles consecuencias. A mortalidade das persoas con esta síndrome é do 46% en 5 anos, en moitas ocasións por accidentes producidos pola propia acumulación de lixo. Foi o que sucedeu hai ano e medio en Ourense, cando unha muller de 42 anos falecía tras un incendio na súa vivenda. E ca cantidad de basura que había na casa, pois prendeu lume e ela xa non tuvo escapatoria porque prácticamente non se movía. Historias moi duras que en moitos casos vívense na máis absoluta soidade, de portas cara dentro, sen que ninguén se entere. Non foi o que sucedeu en Verín. Neste caso, os veciños foron os que rescataron un home que dormía a intemperie, acumulando grandes cantidades de lixo, pero tamén de animais, moitos deles mortos. Chamei, no? Dixemos que estou aquí tirado, levo aquí toda a noite tirado e tal, por favor, ven correndo. Cheguei, estaba tiritando, mortiño de frío, e, bueno, pobre había caído, non se daba levantado. E ollo, porque aínda que nos pareza algo alleo e pouco probable, non o é. O 6% da poboación podería padecer síndrome de Dióxenes nalgún momento da súa vida. Un trastorno que, sumado ao incremento da soidade dos nosos maiores, está moi lonxe de desaparecer.